13 adegueiros presentaron a súa produción na Feira do Viño de Quiroga, que acadou a súa 43 edición enxalzando os caldos desta subzona da denominación de orixe protexida Ribeira Sacra. O deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera Capón, percorreu os postos instalados na Rúa Real baixo unha carpa, na compaña do alcalde de Quiroga, José Luis Rivera, e outras autoridades. Rivera Capón destacou a calidade e riqueza vitivinícola da comarca e lembrou o compromiso da Deputación de Lugo, que achega 33.000 euros á organización da feira a través do plan de cooperación cos concellos. Os sons tradicionais co grupo local O Recanto e a banda de música de Antas de Ulla acompañaron o numeroso público que visitou a feira.